Benvidas e benvidos. Benvidos e benvidas. Isto é. Isto é Xuventude Crea 2024. Benvidos e benvidas ao Xuventude Crea 2024. Vamos, arriba! Vamos, benvidos, benvidas! Xo escoitabades aí, xo venciades vos. Benvidos e benvidas. Isto é... Imos facer como se o ensaiáramos, vale? Isto é Xuventude Crea 2000... Isto é Xuventude Crea 2000. Última vez, Xuventude Crea 2000. Arriba ese aplauso para vos. Grazas. Que alegría estar aquí con vos, que alegría darvos a benvida un ano máis, unha edición máis e xa van... Non quero confundirme, directora xeral, creo que 15, verdade? 15 con esta. Quero saudar, en primeiro lugar, pues a todas as autoridades que temos a sorte hoxe de ter aquí connosco, Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, benvido, grazas por estar con nós, delegada territorial da Xunta de Galicia na Coruña, directora xeral de Xuventude, director xeral de Cultura, directora xerente da Fundación Cidade da Cultura, secretario xeral da Lingua, secretario xeral de Emprego, secretaria xeral de Igualdade, querida alcaldesa de Ponteareas, queridos directores territoriais que vides aquí, de verdade, moitísimas grazas por acompañarnos nun día tan importante para toda a mocidade de Galicia. Estamos no certame Xuventude Crea, un certame convocado pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, un certame de creadores e creadoras mozas que pretende estimular, pretende apoiar a imaginación, a creatividade, a innovación, pero sobre todo o gran talento que descubrimos aquí neste certame ano tras ano. O Xuventude Crea pretende actuar como estímulo económico para a mocidade, pero crédeme que moito máis que iso, verémolo hoxe aquí, é un trampolín para mostrar ao mundo o voso talento, as vosas propostas. Estamos ante un escaparate único para que o gran público vos coñeza. Falaba antes, hai un intre, do impulso económico, quero subliñalo, a dotación económica por cada unha das categorías se o primeiro premio está dotado de 2.000 euros, segundo premio 1.500 euros e o terceiro premio 1.000 euros. Como sabedes, o Xuventude Crea comentaba que comezou xa no ano 2010, co cal neste ano 2024 facemos 15 edicións. Se falamos de cifras, este ano suma máis de 600 participantes, pero se sumamos as de todas as edicións, os participantes, suman un total de 5.363, 633 premios, 3.988 obras e proxectos artísticos e case 1 millón de euros en premios. Isto merece un forte aplauso. Como novidades, este ano temos moitas novidades. A primeira que se abriu, a convocatoria ás persoas descendentes de persoas emigrantes galegas ata o terceiro grao ou persoas galegas que teñan residencia habitual no estranxeiro que estén vencelladas con calquera concello galego no padrón de españois residentes no estranxeiro. A boa nova é que se presentaron xa 8 para ser a primeira convocatoria
pois é unha moi boa noticia. Incorporáronse tamén, como xa sabedes, dúas novas especialidades, a de DJ e creación de contido, e creáronse tamén dúas modalidades dentro da especialidade de teatro, Amador e Pro. Falaremos de todo iso durante a gala. Tamén, a través dos polos de emprendemento da Consellería de Emprego, todos os gañadores e gañadoras que queirades asesorarvos para levar a cabo o voso proxecto empresarial, e, desgracias a eles, a Consellería de Emprego está aí con nós, man a man con Cultura, para que teñades os mellores ao voso lado para levar a cabo pois, esos proxectos, os gañadores e gañadoras do Xuventude Crea. Así que, dito todo isto, arrancamos coa gala xa e pido música para arrancar, por favor, un forte aplauso. Imos xa co primeiro bloque da entrega de premios do Xuventude Crea 2024. E para entregar os premios, preciso aquí no escenario a directora xerente da Fundación Cidade de Cultura, Ana Isabel Vázquez Reboredo. Forte aplauso para ela. Benvida, Ana Isabel. Vente aquí comigo. Imos empezar pola categoría de Artes Plásticas. A final tivo lugar hai tan só 2 días. Foi o 10 de decembro na igrexa da USC. E desa final, pois, saiu este palmarés e saiu a gañadora. Xa sabemos quen é, pero aquí recordámolo. Temos o vídeo. Mencións de honra para Paula Labrador por Pulpeira e para Alejandro Fuertes por Cabeza. Terceiro premio compartido para Cora Novoa por O que ocorre durante Rexistros de Acción e para Ainhoa Simóns por En esta casa viven todas. Segundo premio para Cristian Paz por Escondedoiro. Primeiro premio para Candela Eirea por Un enriba doutro. Por xo viamos, Candela, pero creo que Candela non está, pero entre o público hai un pai e unha nai que hoxe están emocionados, orgullosísimos. Por favor, subida aquí ao escenario. Aí está, a súa nai. Acompáñanos, por favor. Imoslle dar a Ana Isabel un dos galardóns, porfa. E dámoslo a nai de Candela, que leve ese primeiro premio. Sacamos esa foto de recordo para a túa filla, que te vexa ben contenta. E esos 2.000 euros que leva o primeiro premio. Moitísimas grazas, un placer. Eran Artes Plásticas. E imos continuar coa especialidade de arte urbana. A final celebrouse aquí, nos túneles da Cidade da Cultura. O pasado 30 de novembro temos ganador, pero vemos o vídeo tamén igual. Mención de honra para Andrés Rivas por Espello. Terceiro premio para Pedro González por Identidad Fragmentada. Segundo premio para Fercho por Descentrada. Primeiro premio para Alex Dávila por O mar non é un vertedoiro. Pois recibimos neste escenario a Alex Dávila. Por favor, acompáñanos. Onde estás? Forte aplauso para él. Aquí o temos. E ademais, mentras sube, comentarvos que as obras están expostas ao fondo, vale? Despois poderedes velas. Ana Isabel Vázquez falle entrega por deste merecido recoñecemento. Moitísimas grazas, Alex. E continuamos cunha das miñas categorías favoritas, porque me encanta, porque me sabe ben, porque xa me recende aquí só con ver os vídeos, e non é outra que a de cociña, que sempre nos trae tantas alegrías aquí no Xuventude Crea. A final celebrouse no Centro Superior da Hostalaría de Galicia o pasado 25 de novembro, e desa final saiu este palmarés. Terceiro premio para Sofía Pérez e Valeria Rodríguez por Lume da Santa Compaña. Segundo premio para
Jennifer Santavalla, por Vieiras a prancha, sobrecama de crema de pataca e tetilla con crocante de castañas e xelatina de albariño. Primeiro premio para Pablo González e Ana Belén Pérez por torrada con viño tinto rubioso. Non me digades que non a recente, é imposible non meterse dentro disto. Que suban Ana Belén Pérez Costas e Pablo González Mariño, primeiro premio da categoría de cociña do Xuventude Crea 2024. Adiante. Imos dar un pasiño adiante para sacar a foto e que salga todo ben. Un pasiño adiante, porfa. Aí, adiante, que se vos vexa ben. Xa os explotaremos, xa nos cociñarán. Algo temos que argallar con eles, pero xa hai que probalo. Parabéns, se nos continuamos e facémolo pois con outra categoría que pecha este primeiro bloque de entrega de galardóns, que é a de danza moderna. A final, celebrouse aquí mesmo a mediados de novembro e deixounos no primeiro posto a Judy, pero imos coñecelos a todos. Terceiro premio compartido para Noelia Prado e Claudia Pazos por Lazos Quebrados. E para Daniel Suárez, Alba Meijide e Bruno Orosa por Go Natural. Segundo premio para Pablo Vázquez e Sarai Alonso por Silencio Afogado. Primeiro premio para Judith Roca por Frente a Frente. Pois xa viamos, primeiro premio para Judith Roca. Onde estás, Judith? Onde está? Ai, ven, Judith, ven pisando forte a recoller este primeiro premio que lle entrega Ana Isabel Vázquez, xerente da Fundación Cidade da Cultura. Parabéns, Judith. Dad un pasiño para adiante. Aí, para a foto, por favor. E Judy ven descalza por un motivo que contarei a continuación, pero quero pedir un forte aplauso para Inés Isabel Vázquez, fantástica entregadora de galardóns. Moitísimas grazas pola túa axuda. Vouche coller o premio, Judy. Ante todo, parabéns. Non tes micro, ves descalza por un motivo que nos encanta, porque vainos a agasallar pois coa actuación que lle deu este primeiro premio, verdade? E aparte, creo que tes a parte do xurado por aquí. Bueno, temos moitos xurados por aquí que saudaremos un poquinho máis tarde, así que con todos vos, Judy. Es que ya se acaba el día. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría, cantaría. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Si es que yo miento, el cantar que yo canté lo borra el viento. Ay, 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 caer en ese encanto. Si me borra del viento lo que yo canté, se encontraron en la arena los dos gallos frente a frente. El gallo negro era
canto. Si me borra del viento lo que yo canto. Gallo negro, gallo negro, gallo negro, te lo quieto. No, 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 no se rinde un gallo rojo más que cuando está ya muerto. No, y no se rinde un gallo rojo más que cuando está ya muerto. Lo que yo canto. Judith Roca Cruz, quedádevos con este nome. O teu pseudónimo é Judy. Gustache que te chamen Judy. Espectacular, hai talento, hai... facedes grande este certame. Moitas veces pensamos que os certames son un trampolín para vos, e son, pero actuacións como esta deixan claras que vos facedes grande este certame. Xuventude Crea. Primeiro premio Danza Moderna. Judy Roca. Allí. Claro, preguntábame polo premio, decía, aí, telo aí, que o quería levar. Aí vas co teu premio, Judy, moi merecido. Hai momentos, como estamos comprobando, que son imborrables durante o proceso de todo o certame Xuventude Crea. Moitas horas traballando, ensaiando, anécdotas que seguro que tedes, que non coñecemos. Nos tivemos o noso equipazo mergullado entre vós, preguntándovos cousiñas a algúns de vós, e quedou claro que aquilo que di moita xente de que os que se dedican á cultura, á arte e tal son un pouco maniáticos, pois imos velo agora a ver se sodes maniáticos, maniáticas neste vídeo. Algunha manía que eu teño e antes de cada actuación ofréceselle a Deus, eu bailo para el. Un xeito que teño de inspirarme e de crear os meus personaxes é ir ao supermercado. E vixilo a sección de conxelados. Aparecen persoas fascinantes. Eu non son capaz de salir a escena sin primeiro lavar os dentes. Por exemplo, os bolígrafos teñen que estar todos ben colocadiños porque senón a min estrésame bastante o desorde. Aínda que eu considérome un caos, non? Pero dentro dese caos meu hai sempre un orde. Non me gusta nada pasar por debaixo de andamios. Eu non creo en cuestións de sorte nin nada, pero non me gusta, non son capaz. Nos meus videoxogos estou seguro de que nunca haberá andamios. Pois un pouco sí que sodes, non? Alba, sección de conxelados, en serio. No Culturgal, que tivemos unha charla con Alba, que ademais gañadora de novela curta, tamén me dixo que tiña outra manía, que se inspiraba moito nos quirófanos. E, bueno, hai moito do que falar aquí. Amigas, amigos, empezamos o segundo bloque de entrega de galardóns e para facelo pido aquí a presenza no escenario acompañándome Anxo Lorenzo, director xeral de Cultura. Benvido. Benvido, Anxo. Empezamos xa, isto non para e facémolo coa modalidade de fotografía. A final tivo lugar o martes día 10 na igrexa do USC e o primeiro premio desta modalidade foi para... Vémolo aquí. Mencións de honra para Alba Amoedo por Ese Cine Ánima e para Iago Lourido por Quemados. Terceiro premio compartido para Aldara Vázquez por Traspasar e para Leire Ramallo por Vestixios. Segundo premio compartido para Daniel Pérez por Pensamentos e para Bruno Veloso por Vaguas Presas. Primeiro premio para María Alborés por Non é debilidade, é fortaleza.
Que bo título, non é debilidade, é fortaleza, acompañaban unhas fotografías absolutamente impactantes que suba. Primeiro premio fotografía Xuventude Crea 2024, non está María Alborés, pero creo que está súa nai, seu pai, pode ser, pero se hai aquí uns pais orgullosísimos que se están erguendo, que llevamos a aplaudir moitísimo e que ven que a súa filla é a gañadora do primeiro premio do Xuventude Crea 2024 e con esos 2.000 euros de dotación económica. Anxo Lorenzo failles entrega do premio, damos un pasiño para adiante. Moitísimas grazas. Encántame que veñan tamén a familia a recoller os premios dos seus fillos, fillas. É moi emocionante. Moitísimas grazas, que o desfruten moito. Continuamos e facémolo cambiando pois con unha modalidade que estreamos este ano, que é a de DJ. Como dixen ao principio desta gala, é unha desas novas modalidades. A final tivo lugar na Sala Pelícano, na Coruña, o 22 de novembro. Deixounos unhas imaxes increíbles que imos ver agora. Terceiro premio para Jorge Pardo Ciorraga por Entre Tebras. Segundo premio para Lidia Fraga por Darnex Session. Primeiro premio para Anxo Fernández por A Tecnocicleta de Muiños. Pois escoitabades, primeiro premio Anxo Fernández. El non pode estar hoxe aquí con nós, pero chamou por teléfono e dixo, manda unha amiga. Entón, onde está a amiga? Aquí está, de Anxo Fernández. Que ben, te ves que nos acompañas, que lle levas ao teu compañeiro amigo Anxo Fernández Costas. Primeiro premio nesta categoría de DJ que pedía paso con voz propia. Era necesaria tela aquí no certame Xuventude Crea. Moitísimas grazas. Seguimos, cambiamos de modalidade e facémola, xa sabedes que teatro agora temos dúas modalidades, teatro amador e teatro pro. O teatro amador é para grupos de teatro xuvenís ben sellados a centros de educación secundaria, grupos de teatro amadores ou escolas municipais de teatro, entre outros. O grupo que gañou o primeiro premio é Rianxeiro, pero imos a coñecelos a todos neste vídeo. Modalidade Amador. Terceiro premio para Esteta por A Puta Namorada. Segundo premio para La Barata por Ingobernáveis, apto non apto. Primeiro premio para Escarnio Escénico por Fractal. Continuámoslo con aplausos. Porque que veñan, non sei se estades todos, Noelia Fernández, Mateo Figueiro, Álvaro García, Adrián Lago, Katia Lojo, Abel Rodríguez, Carlota Somoza, Amantia Coello, Francisco Gómez, Escarnio Escénico, dende Rianxo. Aplauso grande para eles, esos silbidos, ese apoyo. Un pouquiño para adiante, todos para adiante, todos para adiante. Anxo, dalle un galardón. No, isto merece unha de dúas, a de tres. Pois aquí os temos, Rianxo, ademais, que é un referente con ese teatro Eiriños, que creo que é a compañía de teatro máis antiga de Galicia, pode ser? Pois mirade, aquí teñen os poliños, que xa están dando guerra por aí. Escarnio Escénico. Forte aplauso para vos, parabéns! Pois eles son teatro amador, pero xa vos comentaba que temos tamén teatro profesional, teatro pro. A final foi entre os días 25 e 26 de outubro no Salón Teatro en Compostela. Gañou o primeiro premio. Bueno, vamos a coñecer primeiro o terceiro, segundo. Vemos vídeo. Modalidade Pro. Mención de honra para
Ancoraxe por 900. Terceiro premio para Nauta Teatro por Efímeros. Segundo premio para Compañía Teta por Que importante é que pouco se fala. Primeiro premio para Coidado Bastón por Recordari. Onde estades? Os de Coidado Bastón, levantad a man por aí. Onde estades? Pois erguedevos. Susana Villaverde García, Sara Faro Lubiáns, Ezequiel Rodríguez Barros, Maite Dubois Bragado, Alba Lago Barros, Uxía González Rodríguez, Noemí Pardo Carral e Carmen Villanustre Enríquez. Elas veñen en representación de todo o grupo. Están aí co seu galardón, teatro profesional, 2.000 euros de dotación. Anxo Lorenzo, director xeral de Cultura, moitísimas gracias por exercer de entregador de galardóns. Forte aplauso para Anxo Lorenzo. Coñecemos un pouquiño máis do certamen Xuventude Crea. Hai que agradecer moito o labor do xurado de cada categoría. Realmente para nós, pois estamos en débeda con vos. Un agradecemento que creo que hai que visibilizar. Temos un xurado excepcional que acompaña cada categoría, son referentes no seu eido, contaronnos moitas cousas que vos aínda non escoitastes, pero neste vídeo imos desvelalas. Que consello lle daría eu a unha persoa que comeza na industria da música? Eu non son ninguén para dar consellos, pero se podo dar un, diría que se centrase nun xénero que a él ou a ela lle guste. A xente que empeza no mundo da moda recomendaríalle que non teña medo a facelo mal, a que as primeiras cousas que fagan non saian perfectas, porque é coa práctica como se vai mellorando. Pois para a xente que comeza a escrita, primeiramente é a ferramenta fundamental que é a lingua, que persevere. Se alguén está pensando en iniciarse nesto, o meu consello é que pinte moito, que traballe moito, tanto en papel como en parede, e que sexa moi crítico co seu traballo. Que confíen eles mesmos, que loiten hasta o final, valerá a pena. Recomendaríalles a todos que creo que xa o fan facer danza académica o que se di danza clásica. Eso é a base que teñen que facer todos. Para mí sería, como se suele dir, inda que moi manido, pero ser un mesmo, tirar para adiante. O que trae con si mesmo que o expoña. A alguén que comeza na música, que se esqueza do externo, que cree dende a súa máis profunda sinceridade. Pois eu aconsellería a unha persoa que se mete no mundo do teatro que o disfrute das cousas máis básicas e obvias, que é o prazer de comunicar e o prazer de xogar. Grazas de verdade a todos, a todas que formades parte do xurado de Xuventude Crea. Guardaremos este vídeo como un tesouro, damos un fortísimo aplauso, estades moitos aquí, saborearemos despois. Non queremos deixar a ninguén atrás, que soe forte ese aplauso para o noso querido xurado de cada unha das modalidades. De verdade que sí. Imos empezar bloque 3 de entrega de premios, imos falar de moda, imos falar de deseño de xoias, imos finalizar este bloque, xa vou adiantando, cun maravilloso desfile con 18 modelos. Bueno, verémolo despois. Agora, sí, preciso neste escenario, a directora xeral de Xuventude, Lara Mendeses, por favor, acompáñanos. Forte aplauso para Lara. Ven comigo, Lara. Empezamos xa, facémolo coa modalidade de moda. A final celebrouse na igrexa da USC o 18 de novembro e vemos neste vídeo pois o palmarés desta modalidade. Adiante vídeo. Terceiro premio para Laura Villar por Lembranza. Segundo premio para Ana Román por Lilas. Primeiro premio para Uxía Loureiro por Corpus Christi. ¡Qué maravilla!
que colorido, que calidade e que talento temos en Galicia. Moda galega, moda feita en Galicia. Uxía Loureiro Cabaño, pseudónimo Clouxi. Arriba, por favor. Fortísimo aplauso para ela. Gañadora deste primeiro premio. Recordemos que a dotación económica son de 2.000 euros. E aquí a temos. Despois veremos as súas creacións. Imos continuar a continuación coa modalidade de deseño de xoias. A final tivo tamén lugar na igrexa do OSC, o mesmo día que a de moda, e imos ver o vídeo agora. Terceiro premio para Isanidiana Gil por Armonía do Origami e o Metal. Segundo premio para Iago Piñeiro por Orquídeas. Primeiro premio para Raquel Martín por Orixe. Pois xa estábamos vendo Raquel Martín, primeiro premio en deseño de xoias do Xuventude Crea 2024. Aquí sube Raquel para recoller o galardón de mans da directora xeral de Xuventude. E xa estou vendo fondo que se están preparando, que están todas e todos listos. Lara, ti e máis eu imos abandonar o escenario porque agora mesmo isto vai se convertir na Xuventude Crea Fashion Week, podemos chamar o Fashion Day. Adiante a música e que suban as nosas modelos con moda e deseño de xoias. Forte aplauso para elas.
Bueno, despois de todo este colorido, toda esta fantasía, toda esta maravilla da cousa ata sair ao escenario, teño que decir unha cousa. Caeu e erguerse como unha raíña. Damoslle un forte aplauso. Como unha raíña, como hai que levantarse, sí, señor. ¡Qué maravilla! Iba a decir que estamos á altura de outras cousas que hai fora daqui, pero non, é que non só que estamos á altura, senón que nos gustan máis. Que fantasía, deseño de xoias e moda. Imos a continuar coa seguinte categoría, pero vou chamar de novo aquí ao escenario a directora xeral de Xuventude para que me acompañe e continuar coa entrega de galardóns. Lara Meneses, por favor. Facémolo cunha categoría, ademais, que nos dá moitísimas satisfaccións. Novela curta. Tivemos un fantástico coloquio no Culturgal o pasado 29 de novembro foi, efectivamente, 29 de novembro. Estivemos cos gañadores, coas gañadoras. Vémonos neste vídeo. Mención de honra para Adrián Noia por A muller dos ollos tristes. Terceiro premio para Marcos Gómez por O que ocultan as sombras. Segundo premio para Aarón Barreira por Carmila e Achegados. Primeiro premio para Alba Guzmán por A vinganza de Paquiño Jackson. Alba Guzmán, A venganza de Paquiño Jackson. Qué ganas de ler esta novela. Damos un fortísimo aplauso a Alba, que está con nós, que sube xa a recoller o galardón. Alba, que podemos dicir que é repetidora, gañando premios. Foi tamén primeiro premio de novela curta. Hai dúas ou tres edicións con Xoaniña de Deus, e aquí a temos de novo, gañadora con novela curta. Estamos desexando ler este libro porque, ademais do galardón, da dotación económica de 2.000 euros, esta novela vai ser publicada por Xerais, ni máis ni menos, como a anterior. Moitísimas grazas, Xerais, por colaborar sempre con nós. Grazas, Alba. Continuamos, facémolo coa modalidade de poesía. Imos coñecer aos gañadores neste vídeo. Terceiro premio para Sofía Fernández por Canícula. Segundo premio para Xian Lois Alcaide por Éxodo. Primeiro premio para Alexandre Guerra por Anfisbena do Salitre. Alexandre, onde estás? Aquí está Alexandre, que ten esa manía de ter todos os bolígrafos en perfecto, aliñamento. Teñen que estar todos. Primeiro premio de poesía no certame Xuventude Crea 2024. Alexandre Guerra. Hai futuro na poesía en Galicia. Hai futuro e hai talento. Moitísimas grazas, Alexandre. E continuamos con outra categoría que é a de banda deseñada. Falamos con eles tamén nese coloquio que mantivemos o pasado 29 de novembro no Culturgal e vemos o vídeo dos gañadores. Terceiro premio compartido para Alba Chan por Miña Xenda. E para Manuel Tudela por Epicteto. Segundo premio para Jennifer de la Torre por Señardade. Primeiro premio para Izar Magallanes por Negra Sombra. Izar Magallanes co seu Negra Sombra, gañadora en banda deseñada no Xuventude Crea 2024. Adiante, Izar. Recolle o seu galardón dotado con 2.000 euros, 1.500 para o segundo premio e 1.000 euros
para o terceiro premiado. Non marchas, non marchas. Quédanos unha categoría máis. Lara xa se me quería escapar, pero non ven comigo aquí. Imos coa categoría de música, modalidade de música. A final tivo lugar neste mesmo espacio. O pasado 15 de novembro imos coñecer os gañadores e imos ter sorpresa, Así que, adiante vídeo. Terceiro premio para Pablo VI, Roy Alfonso Tojo e David Somavilla por Panani Lost e Vals. Segundo premio para Juan Arca, Sunil Manuel López e Gonzalo Rodríguez por Sangue no Canal e Peixe no Millo. Primeiro premio para Sara Jimeno por Quérote e Don Le Roux de Bordeaux. Primeiro premio, Sara Jimeno Ares. Por favor, acompáñanos. Fortísimo aplauso. Primeiro premio na modalidade de música deste Xuventude Crea 2024. Allá vemos recollendo este galardón tan bonito, tan lucido, para que acompañes sempre. Ares, non te vayas. Quédate aquí con nós. Imos despedir a nosa directora xeral de Xuventude, Lara Meneses. Grazas por estar con nós, grazas por axudarnos nesta entrega de galardóns. Forte aplauso para Lara. Os técnicos creo que teñen que facer algo por aquí, porque Ares, creo que vas a agasallarnos coa túa magnífica voz e o teu magnífico talento cunha das cancións, verdade, coa que gañaches, cunha ou con dúas, eu por pedir. Bueno, con unha se lle pedimos outra, non, igual te metemos nun brete. Así que imos de poñer todo pois ao gusto, xa están os técnicos, poñendo o micro, poñendo a súa butaca, ben acompañado dun guitarrista. O nome do teu acompañante? Víctor Chao. Víctor Chao, forte aplauso. Ares, agora que creo que xa tes micro, dinos que nos vas a interpretar. Bueno, pois a canción que vou interpretar foi efectivamente unha das dúas que presentei e se chama Quérote. E, bueno, unha canción moi especial para min, vai dedicada a unha persoa moi importante. Que non se pode decir quen, Bueno, por no... Bueno. Por cotillear, digo. Bueno, é para a miña avoa. Eso sempre é importante e eso sempre é fermoso e sae do corazón e entendémolo perfectamente. Así que para a túa avoa, Quérote, canto queremos os nosos avós, as nosas aboas. De onde és, Ares? De Cangas. Cangas do Morrazo. De Cangas do Morrazo, de boa terra. Así que, adiante, Ares. Perdón, un segundillo, que está esto un poquito... Cando lembro cada día que pasei o teu carón, eu quero te. Cando penso nos sorrisos que me enchían de calor, eu quero te. O extrañar aquel fogar onde pintábamos cancións, eu quero te. Cando lembro os teus ollos lendo as cores do xardín, eu quero te. Cando penso con palabras que te pertencen a ti, eu quero te. Tanto como cando non sabíamos que estaba por vir, e aínda que quererte no máis do que puidera imaginar.
Cando ven a primavera e fala as nubes florecer, eu quero te. Cando sinto teu alento deixar as follas caer, eu quero te. Cando atopo en cada estrela tua mirada e teu tecer, aunque corro o tempo e aunque morra a miña voz, eu nunca, nunca, nunca te deixarei de querer. Moitísimas gracias. Bueno, creo que estamos todos emocionados, co corazón encollido. E a maravilla deste certame é que nos descubre talentos que temos aquí ao ladiño. Mira, Cangas do Morrazo, unha voz maravillosa, un talento, os dous, ademais, increíble. Animámoste, Ares, a que sigas compoñendo, a que sigas cantando como faz, con esa voz tan que sai do corazón, e animámoste a que, bueno, a que sigas na familia do Xuventude Crea, que é unha familia na que se entra, pero na que te acompañamos sempre durante a túa carreira. Así que síntete en familia. Fortísimo aplauso para Ares. Moitas grazas, grazas, de verdade. Foi maravilloso. Moitas grazas. Ai, un quedalle o corazón, pois iso, non? Cun pellizquiño aí que de emoción. Voulle preguntar aos compañeros se vai agora un vídeo. Vai agora un vídeo, verdade? De que é o Xuventude. Ah, non tiña apuntado. Pero acordoume agora. Tengo así unha iluminación que dixe, agora vai un vídeo. E ímolo ver a continuación. Que é o Xuventude para vos? Estivemos preguntando e estas foron as respostas. O Xuventude Crea é o escaparate perfecto para que a xuventude poida esplayarse e enseñar todas as súas virtudes. É unha oportunidade para creadores e para creadoras. Unha motivación para seguir no seu traballo. Unha gran oportunidade. É unha porta ao futuro. É unha oportunidade de emprender. É unha oportunidade para ser de verdade. É un escaparate para todos os diseñadores a nivel moi estratosférico. Unha gran plataforma para chegar, contar historias en imaxes. É unha oportunidade maravillosa para darnos a conocer. Unha oportunidade de futuro. Basicamente ten que ser ilusión. Paixón. Talento. O Xuventude Crea eu penso que o mellor exemplo e o mellor certamen que poderíamos ter en Galicia para descubrir todas as fortalezas e toda a creatividade que teñe a xuventude galega. Pois sí. Eu quedeme cunha palabra que me encantou, estratosférico, que é o que nos define. Imos continuar, empezamos o cuarto bloque, encaramos xa esta recta final, e para a entrega de galardóns, pido a presenza aquí neste escenario do Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. Por favor, acompáñenos, conselleiro, para facer entrega destes galardóns. Benvido o seu certame. Xuventude Crea. E imos empezar este bloque, pois coa modalidade de creación de videoxogos. Estame facendo así porque chegou. Despois vou explicar por que me fan así dende atrás, vale? A final, tivo lugar aquí na Cidade da Cultura e deixounos estos gañadores e gañadoras. Vémolo. Terceiro premio para Laura Cuestas e Alberto Ferrer por Souri. Segundo premio para Tamara García, Andrea Victoria Rodríguez, Catarina Victoria Zeva, Ezequiel Ribeiro, Lois Barreiro, Alba Martínez, Carlota Velasco, Javier Rodríguez, Victoria Porteiro e Lúa Pereira por 100 Days of Summer. Primeiro premio para Gael Alberto Quintela por Maestosia.
Pois xa acabamos de ver primeiro premio para Gael Alberto Quintela. Onde estás, Gael? Aí está Gael. Acompáñanos, por favor, neste escenario recollendo o galardón de mans do Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. Sí, atravesa a pasarela. Gael recibe ese galardón. E por que me facían así, dende atrás? Pois vou volo contar agora. Gael, a ti estropeouse o coche hoxe. E tivo que coller un autobús. Donde? Ferrol. Dende Ferrol. Para vir ao Xuventude Crea. Ten mérito ou non ten mérito este home? Dadelle un fortísimo aplauso. Primeiro premio, creación de videoxogos. Gael Alberto Quintela, que ve un autobús. E en que voltes? Agora cos meus pais. Vale, veña, a disfrutalo. Continuamos. Seguinte categoría. Ímonos coa modalidade de videocreación. A final tivo lugar na Sala Mozart, no Auditorio de Galicia, o pasado 19 de novembro. E os gañadores neste vídeo. Mención de honra para Alex Tajuelo por Fogar. Terceiro premio para Esperanza Valentina Castro por Necesidade Existencial. Segundo premio para Raquel Álvarez por Estruturas, Apuntes de San Sadurniño. Primeiro premio para Mario Fernández por Liminal Station. Pois aquí o teñamos. Primeiro premio. Donde está Sandra, por favor? Ai, non, é Sandra, tiña mal apuntado aquí. Que suba, por favor, a recoller o seu galardón. Esos 2.000 euros de dotación. Moitísimas gracias, parabéns. E agora ímonos cunha modalidade que estreamos este ano, que é a modalidade de creación de contido. A final foi hoxe. O xurado sentouse a deliberar durante esta gala e deliberou. E temos aos gañadores que imos desvelar a continuación. Que responsabilidade teño? Onde estades os de creación de contido, por favor? Estades aí sentados. Estades nerviosos, nerviosas? Sí. Están se rindo, pero están nerviosísimos. Bueno, vou empezar. Podo dicir xa? Porque me acaban de pasar a tarxeta cos gañadores e gañadoras. Vou empezar polo terceiro premio, dotado con 1.000 euros. Vai para... Espero te lo ben anotado, Claro, imaginade. Iria, sí. Iria Fernández González. Non, pero... Iria, espera, que vamos dicir todos. Segundo premio, con 1.500 euros, vai para un rapaz que se chama Luís do Río Pena. Forte aplauso para Luís. Parabéns. E agora sí, primeiro premio. Primeiro premio escapouseme antes na categoría anterior. Lo confieso. Sandra Martínez Feijóo. Por favor, Sandra, acompáñanos. Onde está Sandra? Sandra, estás, claro, a mí encántame desvelar os premios que non se saiban porque provocan e producen estas cousas. Esta emoción, non contabas con isto? Sí, se te presentas a un concurso, se te presentas a un certame, este galardón de mans de José López Campos, Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, modalidade de creación de contido. Aquí temos a flamante gañadora, Sara Martínez Feijóo. Está absolutamente contenta e radiante. Celebraremoslo despois todos xuntos. Parabéns, Sandra! Estas cousas que pasan nos certames con tantos premios e que poden pasar, que copias o nome do gañador do seguinte, no anterior, pero solucionamos. Moitísimas grazas, señor Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, por acompañarnos hoxe. Estamos encarando xa... Hai outro vídeo? En serio? Pero este xa non sei de que é. O sea... Imos ver un vídeo. É que vai chover. Da gañadora, non pedín o vídeo, imos velo. É o momento de nacer a cría. Isto é sabiduría popular.
Se ve, Pois aí está. había ata fai un par de anos que decidín cambiar de vida e absorber todo este coñecemento. Ola, chámome Sandra, teño 29 anos e aínda que nacín na cidade, sempre fun unha auténtica namorada do rural. Así que unha vez rematei os meus estudos universitarios, decidín apostar por cumplir o meu soño e así naceu Nosa Granxiña, un proxecto de vida para revivir a esencia do rural galego, aprender dos coñecementos de antes, que por mor do tempo están a desaparecer, e ensinar a través de redes que o noso rural está moi, pero que moi vivo. Día a día comparto todo o que vou aprendendo da xente do meu arredor, da tradición, dos oficios, da vida no campo, ensinando o bo e o que non é tan bo, xa que no campo non todo é doado e bonito. Pero aparte de ensinar o que aprendo, que máis estamos a facer na nosa granxiña? Pois un dos grandes obxectivos é converter unha plantación de eucaliptos de case 5 hectáreas en bosque autóctono, recuperando así especies animais e vegetais, mostrando o paso a paso, sempre acompañados de todos vós, aínda que cada día ensinamos cambios máis pequenos que vamos facendo na finca para mellorar o noso entorno. Un pequeno bosque de froiteiras, un prado de flores para polinizadores, todo este traballo feito por nós dende o máis profundo do corazón. Así, paseniño, estamos creando unha pequena granxa escola virtual, con todo o que vamos aprendendo, para valorar os coñecementos da xente de antes, para demostrar que os xóvenes sí que apostamos polas aldeas, para divulgar a necesidade de coidar a nosa terra e para, gracias ás redes, achegar a xente. Cortamos, non sei se vai hasta aí o vídeo ou se cortou. En todo caso, encántanos este contido, creación de contido. Sandra, que maravilloso todo o que vimos hoxe aquí neste vídeo. Imos te seguir xa todos e todas en 0, estaba antes dándolle as grazas ao Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude por acompañarnos hoxe. Dicía que estamos encarando xa a recta final deste certame e pídolle ao Conselleiro que nos agasalle cunhas palabras. Un aplauso para el, por favor. Bueno, moi boa tarde. Non creo que sea un agasallo as miñas palabras, así que vou a ser extremadamente breve, simplemente para darlle as gracias a todos os que fixeron posible que hoxe, un ano máis, despois de 15 anos, volvamos a estar aquí. E esos son, bueno, todo o persoal da Consellería, Directora Xeral de Xuventude, a nosa Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, polo tanto, unha parte importante a ten esa parte de xuventude. Agradecer tamén a todas as persoas que forman parte da estrutura da Xunta de Galicia, que hoxe están aquí apoiando este certamen. Creo que é importante que a Administración dé o seu máximo activo para poder estar ao vosso lado. Non que é fácil, dado o nivel que teñades. E decía eu antes que, bueno, que a verdade é que dá gusto ver tanto talento en Galicia, tanto talento xoven. Sodes vos os que lle dades lustro, que lle dades importancia a este certame. Non tería sentido, ningún sentido, se non houbera esas 475 creadores e creadoras que quixeron aportar os seus mellores proxectos para este certamen. Non tería sentido sin que todos esos proxectos estuveran detrás todas as persoas que o fan posible. Así que simplemente eu só me queda darlle as gracias ao xurado. Fixeron un traballo extraordinario, unha vez máis, estuveron ao vosso lado. Espero que tamén vos serviran para correxir ou ensinarvos algunhas cousas para que este Xuventude Crea, aparte de ensinar o voso talento, valga tamén para que melloredes en cada unha das vosas disciplinas. Sobre todo, decirvos que unha das maiores satisfaccións que teño eu de conselleiro, levo nada máis que 8 meses, antes tiña outras responsabilidades, era alcalde dun pobo moi cerca de aquí. Eu tamén son do rural, estou moi orgulloso de ser do rural, e decirvos que en esos 8 meses unha das cousas que máis orgullo me dan é cando percorro Galicia e vou por calquera das 4 provincias, encontro xente triunfando nas súas carreiras, triunfando nos seus proxectos culturais, nos seus proxectos vitais. É unha grande parte importante deles, aqueles que son máis novos, moitos deles pasaron por este proxecto de Xuventude Crea. Ese é o obxectivo. Eu espero que este sexa o proxecto que vos relance a vosa carreira e que vos dé, desde logo, unha oportunidade para formar as vosas ilusións. Moitísimas gracias e o ano que ven vémonos no 2025, Xuventude Crea. Moitas gracias. Moitísimas grazas, conselleiro, pois sí que nos agasallou, prestaronnos moitos as súas palabras. Imos rematar xa, moitísimas grazas. Cousas que vos teño que decir importantes. Vou pedirlle aos meus compañeiros técnicos que poñan un vídeo que ten un QR, que apareza agora a continuación aquí no escenario. E vou vos pedir a vos que saquedes móvil, se o tedes, que seguro que estabas desexando. Vale, benvidos e benvidas ao concurso Carné Xove Xuventude Crea. Trátase dun concurso nos que as persoas gañadoras de todas as categorías
teñen a posibilidade de acceder a un premio engadido de 250 euros para gastar en calquera dos establecementos e marcas adheridas a Carné Xove. Como poden ganar? Moi sinxelo, sendo a candidatura favorita do público. Os gañadores poden votar por eles mesmos. Tamén, dime que sí, o sea que podedes votar todos, vale? É un concurso por votación. A través dunha ligazón que publicaremos nas redes sociais dende xa e a través deste código QR que estades vendo, a xente pode acceder á plataforma de votación e votar pola categoría favorita. Tedes que registrarvos, buscar o voso gañador ou gañadora favorita e votar. Ademais, podedes compartir a candidatura en redes sociais ou mensaxería instantánea para que outros usuarios voten. Para gañar, hai que difundir a candidatura. Ademais, os que votades entrades automáticamente nun sorteo dun pack de agasallos de Carné Xove. A plataforma xa está habilitada para a votación. O prazo de votación remata o 22 de xaneiro. O gañador será anunciado o 23 de xaneiro e tamén o gañador entre os votantes, vale? Así que xa o sabedes, concurso Carné Xove Xuventude Crea. Outra cousa que vos vai a interesar moito, e xa para concluir, é que temos pinchos, temos un refrixer. Isto é maravilloso. Venga, va. O dos pinchos sempre anima moitísimo. Mais nada, foi un placer, como sempre, moitísimas grazas a todos e a todas, xa formades, xa o dicía, formadas parte desta gran familia da Xuventude Crea. Grazas á organización, gran traballo, Dirección Xeral de Xuventude, Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, grazas equipo técnico CEGA, pero sobre todo, grazas a vos. Forte aplauso para vos, por favor. Dio diccionario das moitas acepcións que ten a palabra talento, intelixencia, perspicacia, agudeza, enxeño, entendemento, intelecto, razón, aptitude, capacidade, habilidade. Ides sobrados. Moitísimas grazas a polo Xuventude Crea do 2025. Graciñas! Foi un placer, como sempre. Grazas. Antes de ir aos pinchos, imos organizar unhas fotos de grupo aquí no escenario. Galardoados e galardoadas non vos vaiades, vale? Os demais non apuredes moito co pincho. Autoridades, quedade con nós tamén. E vémonos en 10 minutiños no fondo onde están expostos pois as obras dos compañeiros de arte urbana, vale? Sacadevos moitas fotos por aí. Moitísimas grazas. Agora sí. Chao, chao.